Sabedes que teño aquí? Teño queso de kéfir. Bueno, é como se fora kéfir colado, porque fermentado xa está, e agora o que fago é filtralo ben para conseguir queso en crema. Mirade que maravilla. Bueno, a isto hai no que condimentar aínda un pouquiño, hai que botar un pouco de sal, especias ou un pouco de picante. Xa sabedes que o queso admite casi calquera sabor. Si tendes curiosidade por saber como se fai, que é moi fácil, a partir de kéfir feito na casa. Que sepades que teño un vídeo no meu canal de YouTube explicándovos paso a paso como se fai este tipo de queso. Pa mañán á mañán dar boa conta del nunhas tostadiñas co desayuno. Bueno, aínda que tamén podíamos facer unha tartiña de queso de kéfir mañán tamén.